concretamente unha proposición non de lei para o seu debate en pleno por parte do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego. Que ven a pedir? Pois miren por onde se fala precisamente de ciclos formativos, pero de ciclos formativos agrogandeiros e que se instauren aquí nas nosas localidades, máis concretamente en Lalín, aínda que pois para servizo obviamente de toda a comarca. Quero saudar, polo tanto, agora mesmo de seguido a deputada do BNG, Ariadna Fernández. Moi bo día, Ariadna. Hola, bons días, Amelia. Bons días a todas e a todos. Si facemos así un compendio da oferta formativa que temos agora mesmo nas nosas localidades, e me estou a referir pois, a Aldeza, Tabeiros, Terra de Montes, é unha formación ou é unha oferta formativa o suficientemente ampla dentro do vosso punto de vista, Ariadna? Bueno, a oferta formativa nunca é o suficientemente ampla, evidentemente, pois foise aumentando, pero nós o que tratamos, bueno, pois como ti dicías, coa esa proposición que presentamos no Parlamento, pois é que a oferta formativa este un pouquiño máis adaptada ao lugar onde se ofrece nos institutos. Entón, bueno, pois eso, nunca é suficientemente ampla, e na nosa comarca eu creo que precisamos pois unha voltiña. E esa voltiña pasa, vos facedes unha recapitulación que creo que entende absolutamente todo o mundo, non? Que estamos nunha zona eminentemente agrícola e gandeira, entón botades de menos que exista unha oferta que vaya íntimamente ligada pois a gandeiría, a produción agropecuaria, a produción agroecolóxica. Sí, nos, bueno, instamos a Xunta con esta proposición pois a implantar en Lalín ensinanzas profesionais pois do ámbito da agrogandería, pois en concreto, mira, o ciclo superior de gandería e de asistencia en sanidade animal, que, bueno, ten moita demanda, e o ciclo medio de produción agropecuaria e agroecolóxica. Ambos os dous, bueno, son moi acaídos porque o noso sector agrogandeiro en Lalín é moi importante, é unha evidencia, e, bueno, temos moito potencial e hai que favorecelo. Favorecer, bueno, as mozas e mozos que teñan esa opción, a que teñan, sobre todo, cerca da casa, que, ao final, eso colabora no relevo, é evidente. Ariadna, porque aqueles mozos e mozas que agora mesmo teñen unha inquietude nese senso e que queren ao mellor, pois iso, continuar o que están vendo nas súas propias casas e continuar ao fronte pois dunha explotación ou por unha nova explotación en funcionamento, teñen que desplazarse, lóxicamente. Sí, teñen que desplazarse en algúns casos moitos kilómetros, por iso a mí me parece importante, porque, bueno, eu, como xa sabes, traballaba nese sector, ainda traballo agora a tempo partido nese sector, e nada, a verdade é que conocía moitos rapaces, moitas rapazas, que se tiñan que desplazar moitos kilómetros, co que eso conleva, bueno, pois en gasto de gasóleo, se van e veñen, ou en gasto de aluguer, que xa sabemos como están os alugueres en todo Galiza, verdad? E, bueno, pois, eso favoreceríamolo, evitaríamos eses gastos, tendo máis preto da casa. Si temos en conta que despois escoitaremos ao conselleiro de que xa deu a coñecer, digamos, todas as novidades que haberá en formación profesional para o curso 24-25, ainda habería tempo de que se puidese instaurar este tipo de ciclos formativos agrogandeiros para o vindeiro curso, ou habría que pensalo xa para o seguinte? Pois mira, como esta iniciativa non ten caducidade, imos de dar o tempo que precisen, se non é posible neste curso, pois que sí que o teñan en conta, que sí que o valoren para o curso seguinte. Bueno, ao final, bueno, como che decía, unha boa maneira de que os nosos mozos e mozas sigan vinculados, ademais, á súa explotación gandeira, porque normalmente estes mozos e mozas proveñen xa deste sector, ainda que non todos, que é unha cousa moi chamativa, a verdade. Entón teñen unha explotación familiar na casa. Bueno, pois mire, para que non teñan que desvincularse, e para que non teñan eso, que percorrer moitos kilómetros. Eu, a verdade é que coñecía xente que iba pola mañá lá, e logo despois á tarde volvía para a casa, axudábanos nas labores, da explotación. Entón, bueno, non ten caducidade cando pedimos estas iniciativas. Evidentemente, eu prefiro que sexa o máis antes posible, todos o preferimos, non, pero somos coñecedores de que pode haber a imposibilidade de facelo neste curso, pero sí que se teña en conta para o que ven. Ademais, aquí sería fácil, non? Artellar, por exemplo, que sabemos que a formación profesional en moitos dos seus ciclos
hai unha parte que é a propia formación in situ, non? Facendo prácticas reais, pois nas distintas firmas. Aquí sería bastante sinxelo de poder artellar tamén ese apartado. Sí, ao final a formación profesional ten eso de bo, que vincula moito pois a formación en sí académica coa formación laboral, e, na Lalín temos unha oferta de explotacións gandeiras que sería xenial, a verdade, ata para que eles mesmos puidaran buscar o lugar onde facer esas prácticas, que ás veces complícaselles. Sería moito máis doado, a verdade. E remato, podería servir tamén para aqueles que ao mellor non teñen ningún tipo de vínculo agora mesmo con este sector, pero que lles podería chamar poderosamente a atención e que significase pois máis asentamento tamén pois no rural e a posta en marcha por de novas explotacións? Sí, podería ser. A verdade é que estes asuntos, todo o que ten relación con este sector, parte da súa importancia é pois tamén combater evidentemente a crise demográfica, que temos unha crise demográfica terrorífica no rural en Galiza. E, sería unha boa maneira, de continuar cas explotacións que hai, pois no caso daqueles que sexan emprendedores, comezar un proxecto novo, e sobre todo de que haxa xente formada neste eido, que é moi importante e que o precisamos para seguir avanzando. Bueno, pues agradecemos, como sempre, que nos atenderas, Ariadna, e deixamos que supoño que é unha xornada de xoves como casi todos os días, cas axendas bastante apretadas, non? Sí, de feito agora rematei xusto nunha comisión no Parlamento, na comisión quinta, e onde foi a sétima, hai para todos. Bueno, pois que segas, polo tanto, nese traballo cotía. Moitas grazas, que teñas un bo día, Ariadna. A vos, moitas grazas. Grazas.